A Deputación de Pontevedra, dende fai 7 anos, ten un modelo de infraestructuras moi claro, que é que as persoas teñen que ser o primeiro e teñen que ser as que ocupen o espacio das decisións. Por eso, dende fai 7 anos, a nosa aposta é por unha mobilidade amable que permita que a xente poida circular con seguridade, poida ocupar o espacio e, polo tanto, poida recuperar as vías que foron pensadas para os vehículos e non para as persoas. E, polo tanto, é un cambio transcendental e transformador de toda a provincia. O alcalde de Nigrán leva tempo falando coa Deputación de Pontevedra e, ademais, dende unha posición de moita xenerosidade, non? Pedíndonos que apostemos por facer sendas peonis, non? E esta é a primeira. Desde fai, non sei, un ano e medio, que nos empezamos a falar ca Diputación, porque este é un vial da Diputación, que vamos facer un convenio no que a Diputación vai aportar o 70% de inversión e o Concello vai aportar o 30%. E nada, o que estamos é deseando poder pasear de un xeito cómodo, seguro, saudable, dende o barrio da Areiña ao centro de Parada. En próximos anos continuaremos para seguir máis abaixo, chegar a Carrasca, desde Carrasca chegar a San Pedro, pero, bueno, estamos falando de 1 millón de euros. Querido Juan, hoxe cumprimos con esa demanda e eu síntome moi orgullosa de que chegáramos a acordar esta vía tan importante que vai a ser un cambio total e absoluto.